López foi un dibuxante, pintor, grabador e escritor argentino-español. Incluímos a Luís Seoane dentro da xeración dos novos ou renovadores, ainda que sexa o máis xoven deste grupo de artistas galegos nacidos sobre 1900 e que transformaron de forma significativa a arte que se facía en Galiza ata que les chegan. Na década dos 50 alcanza definitivamente a forma de pintar característica da súa obra máis coñecida. A partir da súa viaxe a Europa hai un cambio desde o punto de vista formal. O cor e a liña serán elementos autónomos. A cor, aplicada en grandes planos vivos e intensos, modelará os volúmenes. Os trazos independentes de pintura negra estruturarán a composición. Nos seus ollos podemos intuir a importancia da figura femenina como tema. Mulleres de diferentes ámbitos e condicións sociais, xente anónima, situadas nunha posición frontal moi acusada. Son obras nas que Seoane fai este xogo de contrastes entre plans de cor e liñas que recorren o lenzo de forma autónoma. As referencias a Galiza a través de paisaxe, xente, historia, costumes ou tradicións tamén está moi presente. As mulleres galegas realizando traballos tradicionais, como é o caso desta obra, As Mariscadoras, de 1969. Esta obra está pintada coa técnica ao óleo nun soporte de lienzo dunhas dimensións de 114 por 146 centímetros. Foi unha donación de doña María Elvira Fernández López, viúda de Seoane. É unha escena exterior que presenta 4 figuras mariscando, 2 delas nun primeiro plano e 2 delas no fondo, todas elas en posición encorvada encaradas de 2 a 2. Domina o color blanco, roxo, negro, amarillo e violeta, ao que se suman as liñas e trazos geótricos moi simples que complementan os planos corocromáticos, pero sen enmarcalos. Foi unha obra cedida á exposición 100% Seoane, 100 años, 100 lugares, que se celebra na Fundación Caixa Galicia na Coruña.